Ola, que tal? Bos días, como estamos? Benvidos a sesión Bermú de Comer e Falar live. Moi boas, Carlos, como estamos? Marcos, María José, Fins, que tal? Como estamos? Bueno, estamos aquí no Comer e Falar live para charlar hoxe con personas interesantísimo. Primeiro porque pertence a un sector ademais importante nesta situación na que estamos de confinamento. Hola Marcos, hola Maite, vou vendo por aí a todos entrar. De momento parece que vexo os comentarios, a ver se conseguimos que o Facebook Live nos xogue unha mala pasada como estes días atrás, que de repente non víamos os comentarios. Agardo que hoxe si que poidamos. Hola María. Decía que ímos a falar dun sector que tamén está tremendamente afectado por todo isto, por suposto, dentro da perspectiva da gastronomía e do turismo, que é o que máis tocamos aquí, non? Evidentemente. Pois hoxe imos a falar cun guía. Hola Alex, hola Emilio, sobre o sector dos guías turísticos, que é un sector ademais tremendamente importante, que en Galicia ten ademais unha importancia enorme, e hoxe queremos saber un poquinho pois como está tamén ese sector, como están levando. E aparte coñecer un poquinho mellor a Suso Martínez, porque a verdade é que é un personaxe maravilloso, é un guía moi diferente aos que coñecedes, e tiña ganas de que o coñecerades un poquinho mellor. Pois con el conectaremos ahora nun ratiño, co que manteremos unha charla. O programa de hoxe vai a ser dedicado a charlar con Suso, pois o tempo que nos leve, sen dúbida. Lembrarvos que, bueno, que compartades todo o que poidades para que isto chegue a maior cantidad de xente posible. Tamén lembrarvos que podedes enviarnos as vosas recomendacións ou comentarios ou o que queirades fora do programa a nosa dirección de correo comerefalarsiradio@gmail.com, vale? comerefalarsiradio@gmail.com. E tamén que vamos colgando tamén os vídeos que xa quedan colgados aquí das entrevistas, os imos colgando tamén en YouTube, vale? Entón, para que os sepades e que teñades conta delo. E unha cousa interesante para esta tarde, na xornada no turno das 8, imos a falar do mundo panarra, do pan, con dous grandes expertos. Agardamos que con dous grandes expertos, por eso iremos confirmando ao longo da tarde. Queremos falar do mundo do pan, que ademais sei que é moi interesante, que hai moita xente que é moi afeccionada tamén ao tema do mundo do pan, e falaremos ademais largo e tendido sobre el. Bueno, imos a ir chamando o noso invitado, a ver se o temos xa disponible. Suso Martínez aínda non está conectado. Imos a agardar un pouquiño a ver se se conecta. Bueno, o tema este da técnica xa sabedes. Bueno, en todo caso, que tal estades todos? Non sei se todos seguides sanos, que é o importante, se todos estades aí. Hola Pedro Lalo, hola Julio Martínez, como estamos? Bueno, importantes noticias as de hoxe, por exemplo, que aumenta o número de curados. Eso sempre é unha boa nova neste tempo no que vivimos, non? Mira, e Maite di que está comezando a facer pan na casa. Bo día, Guti, como estamos? Pois hoxe de verdade que che recomendo, porque estaremos con xente que sabe moito do mundo do pan e que nos vai a dar seguramente moitas claves interesantes, vale? Estou pendiente a ver se conseguimos que este por aí conectado o noso invitado. Imos a intentalo outra vez. A ver, agora parece que soa. A ver, agora que parece... Hola. Don Jesús, Suso Martínez, como estamos? Que tal? Que tal todo? Que tal, compañeiro? Bueno, estou poñendo isto ben para que a xente te vexa nesta conexión de Skype, para que te vexan ben aí. Perfecto. Bueno, como estás, compañeiro, para empezar? Ben, estamos aquí, acabamos de dar clase, os cativos, claro, intentamos organizarnos. Dar clases aos teus cativos, claro.
temos unha especie de rutina. Bueno, que iso é importante, non? Nestos días parece que un pouco que máis importante estamos a ter son precisamente as rutinas, non, Suso? Sin rutinas, malo, non? Sí, Hai que intentar al menos manter algúns temas, non? Algúns bueno, temas. sobre todo as rutinas igual veñen ben para non volverse tolos, non? É verdade. Porque... Bueno, pero é verdade, non? A cabeza activada, facendo cousas, e logo, sobre todo, se hai máis xente, non? Temos que decir que a través do seu perfil de Facebook, de Fiz Cotovelo, está facendo todos os días algunha conexión e contando historias moi bonitas que de verdade que son moi interesantes e que pagan a pena, vale? O digo para que tomades nota, vale? E os sigades, estedes moi pendientes desas historias que conta. Decía que ademais un confinamento para xente como a nós, que somos tremendamente activas, que estamos completamente máis do 50% do noso tempo o pasamos na rúa, nas calles, non? Empezamos a entrar en fase complicada, non? É complicado, sí, pero bueno, en fin, non deixa de ser un momento diferente, non? En fin, espero, non? Que nas nosas vidas, en todo o que hai que facer é adaptarse. Hai quenes levámonos adaptando ás diferentes situacións que dá a vida desde que nacimos, non? Sí. Sobre todo eu. Entón, pois, bueno, eu entendo que esta situación é situación complicada. Eu dou gracias, en todo caso, aos altísimos de que me permiten, ou que me permitiron, cando menos, pasar este momento extraño de confinamento nun sitio moi bonito, a verdade, non? Porque estamos no monte, no medio de... estamos na aldea, entón este monte teño unha finca, que queiras que non, pois, bueno, isto permite un pouquiño esparcirme, non? Cos cativos, etcétera. Pero, bueno, ánimo, que non é o fin do mundo, non? Temos o máis importante, hai xente que ainda está peor, que está fastidiada, ou que ten o mal, non? Que ten o bicho dentro. Efectivamente. Entón, ánimo, tomalo como unha nova etapa. Cando hai novas etapas hai que adaptarse. E nós somos especialistas en adaptarnos, non? Me refiro a todos en xeral, non? Os galegos non somos máis que un bicho extraño, máis extraño ainda co virus este, que o que facemos é adaptarnos, non? Desta vamos a sair, pero vamos, seguro. Sabemos nós de bichos, cuidado. Sabemos de bichería, moita bichería. Moita bichería. Bueno, Suso, antes de entrar un pouco a coñecerte a ti, perdona, dime. Si, non, digo que somos, sabes que unha avispa cando ven e te clava, que morre a avispa, porque quedas aquí o agullón dentro. Sí. Unha cousa... Bueno, decía que antes de falar un pouco de ti, porque quero falar de ti, quero saber moito máis de ti, e que a xente te coñeza, pero ti pertences a un sector, entre outros, ao mundo dos guías turísticos, que, evidentemente, nesta situación, isto non é unha cuestión de quen sufre máis, quen sufre menos. Todos sufren, non? Pero o voso sector é o caos, isto, non? O noso sector de cero pasa a 100, non? Ao revés, perdón, de 100 pasa a 0, non? Bueno, sí, non cabe dúda, isto é un po ramo meu, non? De guías turísticos, pois máis ou menos podemos dar xa a tempada por perdida, non? Penso que igual este ano que temos que facer é ir poñendo tiritas, protexéndonos, no tema da economía, a ver se somos capaces de sobrevivir durante estos meses, poñendo tiritas de cara ao ano que ven, non? Porque o ano que ven é un ano que son os nosos Xogos Olímpicos. Sí. Sempre miramos, podería ser peor, non? Bueno, que neste caso podería ser peor, porque tú imagínate que pase este confinamento en pleno Xacobeo, non? Que é o ano que ven. Claro. Entón, isto sería peor aínda, non? Entón, quero dicir que o ano que ven é un ano moi importante para nós, e este ano, pois, vexo un pouco perdido, non? Porque, fíxate, empeza agora a temporada alta, temos os cruceiros prácticamente cancelados todos ata setembro. Cando falo de cruceiros falo de dos barcos, non? Sí. Que veñen a Coruña, e que, bueno, nos últimos anos, pois, era digamos, unha potencia importante, ou estábamos convertindo nunha potencia importante, non? Bueno, isto queda clausurado. Logo, imagínate, Semana Santa, non? Semana Santa es fora, Semana Santa tamén é un momento moi importante. Entón, a nivel do turismo en xeral, pero sobre de guías turísticos, que nos non... É dicir, se non hai turistas non podemos guiar, non? Entón, esta tempada eu casi, non? Que a dou por perdida. Traballaremos pouquiño aqueles que traballamos con administracións, non? Porque as administracións espero que sigan
Ademais, todo parece indicar que algúns a nivel de concellos, etcétera, van a tratar de facer actividades precisamente para tratar de mitigar, non? O que o pago económico non sexa tan pago económico, pero que é iniciativa privada, é dicir, o que é iniciativa privada, eso, evidentemente, eso está perdido, non? E, bueno, pois poñer tiritas e protexernos. É o que nos queda. É pensar en produtos novos, non? Claro. Eu estou sempre pensando en Seino. Entón, cando pasa a peste, pois teño que facer algo pois tamén diferente, seguir facendo cosas diferentes para seguir que guste a xente e poder seguir vivindo desto, non? Unha pregunta, Suso, estades agrupados de algún xeito os guías de Galicia? Existe unha asociación? Como é eso? Contame. Sí, somos unha especie de... Somos o máis parecido aos lobos. Os lobos somos seres, sobre todo, de persoais, moi independentes. Espérate un pouquiño, porque teño a Susete pequeno aquí. Teño a Susete pequeno. Hola, Susete. Como estás? Estás aquí, di, hola. Dios, pequeno. Dios, que Susete. No, como che dicía, os lobos somos como lobos no sentido en que somos moi persoais, non? Pero en definitiva todo o mundo temos que estar organizados, entón claro que temos manadas, non? Temos unha asociación que é a APIT, a Asociación Profesional de Intérpretes e Guías Turísticos de Galicia, que non é unha asociación, é dicir, non somos unha profesión colexiada, non hai necesidade, e moito menos, a pertencer a esa asociación, pero sí que digamos que a APIT é unha asociación grande. E logo, a partir da APIT, bueno, pues hai unha serie de empresas, hai unha serie de guías que nos unimos para facer axencias e captar, polo tanto, bueno, pues mercado, e logo, sempre sin perder o fundamento de que gran parte de nós, por non decir o 100%, somos autónomos, non? Entón, imagínate, golpeados polo turismo, porque non hai turistas, e logo golpeados tamén porque polos autónomos que somos un poucos paganinis, non? Desa situación, non? Claro, porque neste tema, Suso, e perdóame o descoñecemento, bueno, antes de nada, díxeme decir que andaba por aí Suso Villarino do Asador dali de Barreiros, dicindo que grande eres, amigo, o noso querido Suso. Grande. Bueno, digo que vou ir aproveitando, vale, se credes algunhas preguntas para o noso invitado, xa sabedes, as poñedes no Facebook Live, e tamén, calquer comentario, intentarei estar pendiente e contarvos todo o que digades, vale? Decía, Suso, neste aspecto, o tema dos autónomos, que si, por exemplo, vos dades de baixa de autónomos, que problema teríades despois de voltar? Como é ese tema? Como funciona? A ver, a administración ainda está un pouquiño dándonos unha resposta cada día, porque claro, nin siquiera a administración sabe o que vai vir despois. E me refiro en xeral, non? Igual que isto da suspensión da actividade económica. Dicir, claro, suspendemos todo, pero logo retomar... Habrá sectores que se retomen máis ou menos, outros que é moi complicado e outros que é inviable, non? Entón, non teño moi claro, porque a administración tampouco ten moi claro e cada día nos dan respostas diferentes, non? Pero, bueno, todo parece indicar que agora podemos darnos de baixa, porque a nosa actividade pasa, insisto, de 0 a 100, pasamos de cobrar o que cobrábamos a ter ingresos 0. Entón, eso que pasa? Bueno, pues tens que dar de baixa, evidentemente, na túa actividade, que é o que estamos facendo todos, non? Evitar pagar a cuota a partir do mes que ven. Este mes, naturalmente, pagouse, este mes xa tivemos ingresos moi escasos, pero a cuota a máis as 5:30 da mañá. Teño extracto, a mí cobraron unha cuota ás 5:30 da mañá, ademais con nocturnidade. Con nocturnidade e alevosía, non? O sea, absolutamente, non? Absolutamente. E entón, pois, bueno, estos meses ir tirando, estando, pois, no paro, e logo é complicadísimo, fíxate, porque para sacarte do paro deberías ter, claro, como autónomos que somos, pois unha carga asegurada, que non a vai ter ninguén, a non ser aquel que traballe algo ca administración, non? Sí. Eu traballo un pouco con todo o mundo, non? Eu fago as visitas do Concello da Coruña, fago as visitas para tamén algunhas da Diputación, etc. Entón, aí, por exemplo, se me dice a min, as visitas guiadas da Coruña, pois comenzan, por exemplo, no mes de xullo, non?
bueno, xa temos algo a que aternos. Pero, insisto, o tema é a iniciativa privada, non? Iniciativa privada... que é que vai estar, claro, é que vai estar máis complexa e máis difícil, non? A iniciativa privada está perdida, non? Está perdida. E logo, pois, imagínate, quen vai viaxar? Cando pase isto, todos sabemos, non fai falta ser moi listo, que a xente ainda vai ter a mosca detrás da orella, non? E entón, por cuestións de prudencia, baste quedar al menos unhas semanas máis na casa, non? Porque isto vai ser así. E entón, pois, bueno, teremos que lidiar con esa situación. Por eso che dicía que este ano douno quasi que por perdido e, sobre todo, un ano de traballo, non? Para poñernos tiritas e coidarnos, defender o noso de cara ao ano, de cara á tempada que ven. Porque é así, non? Isto probablemente os políticos non o van a dicir, non? Os políticos van a dicir ánimo, porque seguramente que isto a partir de a temporada non está perdida, ainda queda o verán, o setembro é moi forte, etc. De acordo, eu tamén apoio todo eso, pero hai que ser un poquinho objetivo, non? E agora que non nos escoita ninguén, pois, bueno, a tempada hai que pensar que está perdida, pero queda moito por que facer, e o que queda que facer é nin máis nin menos que protexernos. Claro. Proteger, insisto, poñernos tiritas para entrar no ano que ven, que é un ano, claro, que ten que ser un ano, volvo a insistir, son os nosos xogos olímpicos, non? Falo a nivel guía turístico. Sí. Eu o que teño claro é que sectores do turismo, por exemplo, amigo que nos estaba a escoitar, outros sectores do turismo, pois teñen tamén moi fastidiado, non? Moi fastidiado, porque claro, a xente non vai a viaxar este ano. Este é o meu pensamento, claro. Bueno, o que sí é certo, querido Suso, é que a miña idea de que estiveres aquí é porque tienes un experto non en tiritas, sino en vendaxes, non? E polo tanto estou convencido de que esa maravillosa cabeza vai a buscar sempre fórmulas para facer cousas diferentes. Pero, antes de entrar en esas... Dime. Eu son amigo como Xoán Bautista, eu predico. Eu son un predicador no deserto. Eu sinto moi identificado con Xoán Bautista. Encima andaba en pelotas, porque Xoán Bautista andaba en pelotas... Que manda truco, absolutamente, e a xente pensaba que estaba absolutamente chalado, non iba a visitar nin Dios, menos mal que foi a Cristo ali, porque dixo, claro, tú tesme que bautizar, non visitaba ninguén, iba en pelotas, e comía, ele alimentábase a base do marisco que lle daba ali o mar. Imagínate, comer centolos, era unha cousa de pobreza. Sí. Era unha cousa de pobreza. Pois así son eu. Fíxate, sobre eso existe unha excavación que por desgraza quedou parada, non? Porque sempre todo ese tipo de cosas dependen de moitos presupostos e tal, pero na Lanzada, onde está a iglesia da Lanzada, ali atopáronse restos orgánicos que falaban da alimentación precisamente que poderían ter, onde atopábamos cunchas de vieiras, bueno, que se comía ben, non? Se comía ben, o que hoxe en moitos casos é artículo de luxo, pois neses tempos pasados, de fai moito tempo, se comía ben, non? Incluso se falaba de que se podía, que era posible que se producira garum ali tamén, non? Que é un tema francamente interesante. E eu quería decir... Dime. E se abonaban os campos con marisco, Correcto, ollo, coas cunchas. En a estaca de Bares, concretamente na estaca de Bares, na tasca da estaca de Bares, dabanche de pincho percebes, porque o había percebe para vender, e logo que non se podía vender, pois ou era para tiralo ou ben para dalo de pincho no teleclub. Onde iba todo o mundo de televisión. E os centolos eran para abonar os campos das cortiñas. Bueno, fíxate, teño falado con xente da zona de Arou, por exemplo, que falaban que lembraban da súa infancia cando non había moito que comer, de coller unhas ameixas, facelas nunha sartén cun pouco de manteca e un pouco de cebola, e iso era o que comían como unha cousa como para pobres. Por suposto. Imagínate, non? Era comida de mariñeiros. E logo ten en conta que no mar as carestías sempre se viviron de maneira máis potente que na montaña, non? Na montaña sempre malo será que un porquiño ou que tal, pero no mar, isto é como en Irlanda, non? Os irlandeses na época da grande famine morreron a tutiplén, porque é que no mar as carestías son potentes. Eu penso que por eso, fíxate, os galegos somos bastante escrupulosos cos produtos da terra. Por exemplo, os caracoles, cuidadito, comer caracoles aquí. Ahora son os moi modernos comedes caracoles. Pero os caracoles en Galicia temos e non sei que. Pero en cambio non hai problema
para os caracoles do mar, non? Para as minchas. Fíxate, no mar ata se come os ourizos. Imagínate comer un ourizo de terra. Imposible. Do mar cómese menos as algas, que tamén que se chegaremos aí, cómese de todo. Pero no monte non. E iso evidentemente debido a un tema, creo eu, económico, non? É así. Bueno, eu decía, quería coñecer primeiro a Suso Martínez. Suso Martínez que? Non, porque non é só un guía, é un historiador, é un... Cóntame, cal é... dende que naciches e que lembras, quen é Suso Martínez? Eu diría o mesmo que un personaxe extraño de La Colmena de Camilo José Cela. Yo soy un inventor de palabras. Oh, que bonita, esa frase encántame demais, Entón dicía o resto da xente, oh, que bonito, esa frase encanta demais. Así que vostede é un poeta. No, yo soy un inventor de palabras. Bueno, eu son tamén unha cousa parecida, non? Son unha especie de ara avis. Eu son un licenciado de Historia, eu estudiei Historia, eu son historiador, antes de nada, non? Considero-me historiador tamén no sentido en que, bueno, pois a miña paixón é seguir descubrindo cousas a nosa historia, construir a nosa historia, non? Eu documento moito, por exemplo, cando fago visitas guiadas, o que me encanta é a fase de documentación, non? Investigación. Eu son historiador, o que pasa é que vivir como historiador é complicado, non? Entón, eu remato a carreira en Santiago no ano 99. E o ano 99 eran Xogos Olímpicos, porque volvo a insistir, o Xacobeo, para nós, son os Xogos Olímpicos, non? E entón, veume ver Dios, facían falta intérpretes e facían falta guías. Eu, como teño a fortuna, como gran parte da miña xeración, bueno, gran parte, o mellor o 60% das xentes da miña xeración, é dicir, que estamos entre os 20 e 23 anos. Efectivamente. Temos a fortuna, non é fortuna, pero bueno, sempre vexo de cara positivo, non? Nacimos fora, nacimos en Suiza, nacimos en Alemania, e entón eu nací en Suiza, e iso permíteme falar de todo menos alemán. Falo francés, falo italiano, logo inglés virá despois, etc. Entón, buscabas a xente que falara linguas e que tuvese, pois, certa sensibilidade cultural. Pois, aí me metín, non? E logo, pois, o 99 eran uns tempos de vacas absolutamente gordas, gordísimas, non? E fixemos moitos cartos. Hai que recoñecer que os guías ese ano foi espectacular. E a partir de aí xa me lancei, non? Entón, metínme, eu acabei no tema de guía turístico, pois, precisamente por eso, porque... Ben, era Xacobeo, era necesario, metimos a facer as visitas guiadas, Compostela, logo máis adelante fun abrindo Abanico, Coruña, etc. Eu son de Viveiro, polo tanto, empecé tamén a facer visitas guiadas na miña terra, concretamente na Semana Santa de Viveiro, non? Que era algo do que me sentí moi orgulloso, porque era como enriquecer, non? O programa de procesións, tamén con as visitas guiadas, a imaxinería, etc. E logo nunca abandonei a miña faceta artística. Eu son un cantante. que non canto, pero son un cantante igual. E entón, pois bueno, eu fixen teatro, tamén fixen as miñas pequenas historias, cando era estudiante na radio e tamén na tele, entón tratei de fusionar esas dúas cousas, non? Facer visitas guiadas, teatralizado non me gusta chamar moito eso, porque claro, tú cando fas algo teatralizado levas un guión, non? Sí. Aquí dices isto, aquí dices allí, e aquí dices isto. Entón, o que fago non é realmente teatralizado, porque eu non levo un guión nin de coña, non? Senón que eu adapte, e digo francamente o que me pide o corazón nese momento, adaptome e tal. E entón o que fago é algo que é moi británico. Eu, nun dos meus viaxes que fixen, foi a Londres, incluso eu vivín en Inglaterra durante un moi pouco tempo, non? E un día fun unha visita inolvidable para min, que era visitar a fragata Victory. A fragata Victory é a fragata esta que teñen musealizada, que participou na batalla de Trafalgar, non? Donde nos machacaron, os ingleses que nos machacaron, nos deron unha rotunda que ainda estamos sin recuperar, non? E entón, ali presentouse un día un individuo alto, parecía Gary Grant, o tipo, alto. E o tío iba vestido como Nelson, non? E entón empezou a falar, e o tío vivía aquelo, e entón eu aquel día vin a Dios. E dixen, eu teño que facer isto. Teño que facer o que fai este individuo en Galicia, que é o país máis antigo da civilización cristiana. E cando regresei, pois foi inmediatamente o que puxen a facer, non? Empezamos na Coruña,
seguimos na Coruña e a partir da Coruña pois fomos expandíndonos, non? E entón a mí o que me encanta é chegar a un lugar, interpretar a un personaxe do lugar e contarlle as xentes do lugar a súa historia, non? Teño moitos exemplos e moitas anécdotas, pero, por exemplo, hai unha aldeiña en Cambre que se chama Andeiro, non? E ali tuveron un personaxe moi importante na Idade Media, que é o Conde Andeiro. E entón eu vou todos os anos ali a facer unha visita que organizan, que é a visita do Conde Andeiro. E entón eu fago de Conde Andeiro durante 1 hora e media. Como é unha visita pouco turística, son nativos, non? Os que van ali. Están así. E cando acaba a visita, gritan as vellas: Viva o Conde Andeiro! Iso é acojonante, non? Iso é como dar maxia. Entón, fundamentalmente, o que fago eu, non? Visitas, teatralizadas, en fin, maxia e paixón. O que facemos é meter paixón. Cando chegaches desa viaxe a Londres, agora vou a esa pregunta que fai por aí Conchi, cal foi a primeira persoaxe que fixeches? Aquí, cando regresei. Sí. A primeira eu penso que debeu ser, non estou seguro, pero creo que debeu ser Mil Espaine. Mil Espaine é o fillo, fíxate que estes días en Santiago de Compostela a exposición, bueno, cando se podía, claro, cando non podemos ir, porque ahora hai peste, pero a exposición de Galicia, un relato no tempo, non? Ali hai un libro irlandés que é o libro das invasións. O libro das invasións di que nós somos os celtas. O libro das invasións di que O'Brien, Breogán, dende o alto da súa torre, tamén se chama Torre de Hércules, el ve Irlanda e manda o fillo a conquistar aquel. É o famoso Mil Espaine. Entón, eu interpreto a Mil Espaine nas visitas da Torre de Hércules e creo que foi o primeiro personaxe. Porque eu quería empezar de unha maneira, claro, en definitiva este é un espectáculo tamén, non? Entón queríamos facer algo que chamara moito a atención como así foi. Esa visita, cando arrancou, foi un auténtico fenómeno, non? Un tipo ali vestido casi como Braveheart, dando berros, non? E gritando aí, invocando os divinos lugoves. E debeu ser a primeira. E logo, a partir de aí, pois todo o que veo a continuación, que non sei nin os personaxes que levamos interpretado, non? Nin sei os que faltan, porque cando pase a peste, xa teño na cabeza uns patos, Como recibiría ese persoaxe os chegados a esa visita a Torre de Hércules? Como o recibiría? Cada personaxe fala, non todos os personaxes falan igual, non? Por eso. Eu métome de maneira fanática en cada un deles, e entón Mil Espaine non fala como, por exemplo, Picadillo, non? Mil Espaine fala de maneira epopeica, non? Sí. E entón, quasi que parece que recita o Lebor Gabala, non? Meus amigos, benvidos a aquestos cantís. Tenho que sacar as gafas porque non funciona. Dale. Os cantís do fin do mundo, onde o sol se acosta atrás do mar. Existeu un tempo en que as xentes viñan en peregrinatio dende as terras clásicas da Grecia e Roma, percorrían o mundo até o cabo do fin do mundo. Fíxate, irlandés a tope, que teño o escudo de Donegal. Eu son O'Brien, son o pai das 7 nacións celtas, escoceses de Escocia, galeses de Gales, córnicos de Cornualles, bretóns da Bretaña, irlandeses galaicos. Eu son o voso pai. Pois abro así os ollos para cojonar. Eu son o voso pai. Bueno, é potencia. Este é o grande Suso Martínez, vos lo digo porque este é un pequeno matiz do que é capaz de facer, sobre todo a mí me fascina toda esa información que ti tes na túa cabeza, toda esa información de estudioso, de gustarche isto que faz, de coñecer a historia en profundidade, con matices, con pequenos detalles, non quedándose nesa visión global dunha historia. E eu creo que ese é un pouco, para min, a clave, non, de todos os personaxes que utilizas para contar as historias, non? Eu son un gran amante dos contadores de historias e por eso valoro ademais enormemente o traballo que faz, non? E ten unha cousa moi boa o traballo este que facemos nós, non? Unha cousa moi divertida, que é que moitas veces hai xentes que saben moito. En Galicia temos, a día de hoxe, xa non falo dos míticos das xeracións que xa non están aquí, pero hoxe en día temos grandes
coñecedores de historias, e temos extraordinarios historiadores, pero a posibilidade de transmitilo, é dicir, ter o placer, porque é un placer, non? De dicir o que sabes, ou o que está na túa cabeza, e facelo de tal maneira que sexa unha historia bonita que aos rapaces, e os non son tan rapaces, lles guste, que lles parezca unha historia atractiva, é un placer, non? É un placer, porque moitas veces un sabe moito, pero transmitilo é complicado, non? E entón é unha mágoa que ese saber pois que quede na cabeza pois non, fíxate, non? Na Idade Media existían monxes que estaban metidos no seu escriptoria e que tiñan o códice calixtino metido na cabeza, non? Pero un día chegou un deles, chamoulles a todos, que aprendeu deles, un día un deles, un monxe desos, fixo o mismo, pero xa con códices iluminados, non? Meteulle color, fixo as cousas máis atractivas, e entón as xentes xa leían os códices, non? Entón isto é un xeito de transmitir o coñecemento da cabeza afora. E isto, e lograr facer isto, que non é fácil, é un placer. Por exemplo, eu sinto un placer, non? Cando conto estas historias, é un placer, non? E logo me pagan por isto. Entón facer desto un traballo, pois é maravilloso, non? Pero ti falas dun aspecto que a mí me parece tremendamente interesante, que é como transmitir precisamente esas historias, non? Eu a mí o que me gusta do traballo de Suso é precisamente que consigue transmitilas dun xeito que non solamente capta a atención dun perfil de idade, non? Capta a atención de todas as idades, non? Porque sempre nestas visitas guiadas o máis difícil é captar a atención dos nenos, non? Pero de repente... Claro, de repente ven a un personaxe que está contando un conto, non? E eu creo que ese é un punto moi atractivo para este tipo de visitas guiadas, non? Sí. Eso é. Inda que non queiras, porque a xente moitas veces ven así cunha especie de punto muerto, non? Ou non sabes a onde vas. Pois imagínate, non? Un que aterriza de pronto pois en Coruña e que se mete nas visitas, non? E sin saber moito de que vai. Entón aparece un dos personaxes nosos, e inda que ti non queiras, inda que veñas a punto muerto, metémoste dentro da historia, non? Eu obligote a que te metas dentro, non? Somos fanáticos, eu fagocítome, é dicir, métome fanaticamente pois no papel que estou facendo, non? É dicir, nesa hora e media eu non conozco ni a mi madre. Eu non conozco ni a mi madre durante esa hora e media ou esa hora, depende, non? Eu son, é dicir, vivo fanáticamente eso e rozamos a locura, entendida como claro, como meterte en papel, non? E logo, por eso te dicía que é moi importante neste negocio documentarte. Hai que documentarse moitísimo, claro, porque se eu teño que estar falando durante unha hora e media, non? Como alcalde Picadillo da Coruña, ou como o viejo Pancho, non? De Ribadeo, ou como o Conde Andeiro, ou como o gran Cid Cotobelo, o Imperio, non? De San Amaro, eu teño que saber pois todo non só a súa vida, sino tamén pois todo o que se coceu ao redor, non? O que se chama contexto, teño que meterme nese contexto, non? E logo tamén teño que dicir que, se te fixas, gran parte dos meus personaxes son de 3 momentos históricos, non? Niles Paine Breogán toca un poquinho a mitoloxía, que eu son un fanático da parte inmaterial, a que non se pode tocar, a que necesita se Galicia, claro, imagínate, non sabe. Somos o país da Santa Compaña, somos o país do maior megalitismo, con os ouros, todo isto. Logo, toco moito tamén a idade moderna, non? O século XVII para min é fantástico, cando ese barroco empeza a agromar en Compostela, historias extraordinarias de los viejos tercios de infantería, de ir por ali, de por un lado, e chegar a América, me encanta. E logo tocamos o século XIX. Eu, sobre todas as cosas, eu son un romántico. Eu son laquista, eu son pondaliano, eu son murguiniano, eu son pastordiciano, eu son do século XIX, eu son, como diría Eduardo Pondal, eu son un espectro decimonónico andando nos tempos actuales. Por eso, debe ser por eso que non me chama tanta atención as pestes. Claro. Porque no 19 pestes cada 2x3. E ainda máis fastidiadas que esta, ademais. Mira, entre as moitas visitas que organizas nas que estás metido, hai unha que eu creo que debe ser das que máis leva no tempo e que é unha das grandes atraccións, ademais, na cidade da Coruña, que é a visita ao cemiterio de San Amaro, non? Como é esa visita? Contanos un pouco, porque é moi interesante.
non é a máis bella, porque Non. estou pensando que en Amaro empezamos con motivo do bicentenario do cementerio, que o cementerio é do 1812, así que empezamos no 2012, eu xa levaba tempo. Ajá. Xa levaba tempo, pero, claro, imagínate, desde os 2012 xa 8 anos. O que pasa é que danos a sensación que leva xa Sí, por eso. máis tempo, non? Bueno, esa visita a min, o único que me deu foi satisfaccións, non? Unha, porque me deu un pouquiño a coñecer por aí, porque digamos que Fiz Cotovelo foi a lanzadeira, non? Para a Suso Martínez como interpretador, non? De historias. E logo porque o que fixemos ali é unha barbaridade. Claro, non hai unha medición das visitas guiadas con máis demanda, non existe eso, non? Pero se houbera esa maneira de medilo, home, eu non sei se é a que ten máis, pero probablemente é a visita con máis demanda de España. Nos últimos, non no ano pasado, nin fai 2 anos, nos últimos 6 ou 7 anos, non? É dicir, as listas de espera, o sea, o tema que a tempada solíase abrir en Semana Santa, entón, en Semana Santa, a primeira semana xa chamaba xente de toda España e eso xa se bloqueaba. De que ti quixeras non podías entrar, non? É verdade que só entran 30 personas, non? Por visita. Pero ainda así é todo o ano, porque ten en conta que en Semana Santa é ata o 31 de decembro, non? Entón, moi mediática, e logo ten todos os ingredientes. Ten a noite. Que é pola noite, claro. E que eso xa o primeiro tema interesantísimo desta visita é que pola noite, nun cemiterio. Claro, o que temos que saber é que se trata dunha santa compaña. Claro. Compaña polo día, no way, non pode ser, non? Entón, é unha visita nocturna, o escenario, imagínate, o cemiterio máis antigo de toda España, un dos cemiterios máis antigos de toda Europa, ese panteón da Galicia universal, pechada para min, para que eu conte o que queira eu. Imagínate que escenario é ese, eso é poñerte os pelos absolutamente de punta, non? Sentir, ver que te está observando, ali tes a un vello de barbas que se chama Eduardo Pondal, a ver o que dices, ali máis adiante tes un con un sombreiro de levita pequeniño, pero vai con un sombreiro de copa para aparentar máis alto, que se chama Manuel Murguía, ten cuidado o que dices, a lote, é dicir, ali están menos algúns que se contan cos dedos da man e que están en Compostela e en outros sitios de Galicia, por suposto, pero ali hai un auténtico panteón de ilustres, non? E iso para min só. Imagínate, e logo temos o ambiente que crea os fachos, porque a xente leva antorchas, evidentemente, somos unha santa compaña, non? Entón a xente leva antorchas e eu vou vestido de Fiz Cotovelo adaptado, porque Fiz Cotovelo é un personaxe de Wenceslao Fernández Flórez, del Bosque Animado. O que pasa que se viste desa peli, por exemplo, ou se leeste o libro, Fiz Cotovelo vai vestido con harapos, ¿no? Va casi como un mendigo, non era mendigo, pero va vestido casi como un mendigo, decía Wenceslao, e eu non vou así, claro, eu vou aí de chistera, de levita, vou moi elegante, non? Bueno, é unha pequena adaptación, porque en definitiva somos coruñeses, a ver se me entiende. Coruñeses a los sitios de cualquier manera, non? Eso é para empezar, non? Entón, esa adaptación que facemos, non? E logo as historias que contamos é unha visita literaria, é unha visita romántica, é unha visita mitolóxica, e rematamos. E cando rematamos, agora xa se sabe, porque ahora... Claro, fixos un poquinho isto mediático, non? Pero ao principio, cando a xente ainda non sabía de que iba a historia, só ao final da visita ti dabaste conta que eras o que formabas parte dunha santa compaña, non? E entón saldrías sí ou saldrías non, depende o que pasa ao final da visita, non? E isto para min é tremendo, non? Fíxate, casi todos os días... Todos non, porque é complicado, non? Pero casi todos os días eu choro de emoción esa visita. Non é normal, non? Non é normal que un actor pues, vaya a representar unha obra, chico, que todos os días te poñas a chorar, pero de emoción, non? Porque te botes un rollo lacrimógeno, non? Pois a min pásame eso, non? Podes preguntarlle a xentes que xa son moitas, non? Miles, non? Que viñeron a esa visita. Eu... Claro, hai un momento, hai un contexto, hai un silencio, e eu aí declamando, claro, estou no meu, claro, porque eu recoñezo que son moi dese momento histórico, claro, imagínate, non? Pois ali declamando a Rosalía aos pés de Manuel Murguía, ou, por exemplo, declamando
as historias dos irlandeses diante da tumba de O'Donnell, emocionome. E non son de emoción fácil, que eu son duro como unha roca, pero ali... Entón, claro, tú estás na visita, non? E ves que o paisano de todo o que dicho, e encima ves que o ánima en pena que che está facendo a visita está chorando, claro, sales de ali absolutamente alucinando, non? Bueno, é unha visita única. De todo o que fago é máis singular e, insisto, dende que empezamos só me deu satisfaccións. A verdade é que é un espectáculo. Apuntadevos na lista de cousas que facer cando saíamos á rúa, o de tentar atopar praza para esa visita ao cemiterio de San Amaro nocturna co gran Fizco Tobelo, esa visita acompañando a Santa Compaña no cemiterio de grandes ilustres, como ben decía Suso, porque é unha aventura moi especial. Antes de seguir un pouco co tema de personaxes, había unha pregunta por aquí de Conchi, que ten máis que ver co teu traballo de guía, que decía, por nacionalidade, cales son os visitantes máis repugnantiños? Máis repugnantiños? Bueno, os españoles, Sí, non? Os españoles somos, sin lugar a dúbidas, pero claro, sin lugar a dúbidas somos el number one. Somos altivos. Falo como grupo, cuidado, Sí. Falo como grupo, falo de individualidades e tamén falo de tópicos, porque evidentemente hai de todo, absolutamente de todo, en todas partes, ¿no? Pero falo así un poquinho de tópicos e por a experiencia que me dan os tempos, ¿no? Que tampouco é algo demasiado difícil, se preguntas a calquer guía dice o mesmo, non? O público español é complicado, é moi complicado. E logo, pois, o resto do público latino. Aquí temos bastante italiano que viña, o xa podan volver nos cruceiros, non? E os cruceiros de italianos, mamma mía, cuidadito, guerra, trinchera. Pero, bueno, en definitiva, depende tamén, sobre todo do guía, non? Esta é unha opinión miña, quizáis, non? Se un guía é bon, con todo o que conleva esa expresión, non? Se ten don de xente, se ten paciencia, se sabe transmitir, se ten tranquilidade. A tranquilidade é moi importante, A nós pásanos como os pilotos de avión ou os chóferes. Un chófer ou un piloto de avión que sexa moi nervioso, cuidadiño, Cuidado. Sí, non é para andar con coñas. Cuidado. Un tipo sosegado, un tipo tranquilo, un tipo que sexa transmitir, vai ter moi pouquiños problemas, nunca, ¿no? Pero bueno, ainda así recoñezo que hai determinados tipos de mercados. E o público latino, sin lugar a dúbidas, é o máis... tes que meter máis carne no asador, podemos decir, ¿no? A parte que tes que entendelo, ¿no? Hai unha maneira de transmitir a xente eslava, por exemplo, aquí temos turismo polaco, moi religioso, ¿no? Nos últimos tempos rusos, non moitos os rusos, pero sobre todo polacos, etc. Bueno, a xente eslava hai que transmitirlle as cousas dunha forma determinada. Logo está a xente xermánica, teñen un tema mental tamén que hai que saber transmitir. Logo está o grupo latino, englobo a Portugal, España, italianos, donde... Ui, espera, Suso, que parece que perdemos aí un momentiño. Unha vez que Espera. Agora. A ver, agora, Suso, espera, porque se nos foi de repente. Agora sí. Estabas falando agora, aí, xusto cando estabas falando do público latino, perdona. Continúa. Insisto, entón, hai que saber identificar para quen falas e adaptarte, non? Outro caso tamén témolo co público, pois, latinoamericano, non? Xente, bueno, pois teste que adaptar e isto é un pouquiño como todo, non? Horas de vuelo, e unha vez que que tes acumulado horas de voo, pois xa sabes como contar as cousas, non? Tamén pasa cas idades, non é o mesmo ter unha excursión pois de xente de 60 anos para arriba, claro, pois que instituto. Claro, se contas sempre o mesmo, significa que serás un bon o que sea, pero non eres un bon guía. Bueno, decía, comenta por aí Conchi, que lástima, a verdade é que a viaxar e respectar se aprende viaxando, e hai xente que fai un primeiro viaxe e xa pensa que pode ir pontificando e sabe máis que o guía. Bueno, eso sole pasarnos moito, os españois somos moito deso, e é verdade,
Teño tamén que matizar un pouquiño, porque moitas veces a xente faino, pero non por mal, non? Isto pasache moito, por exemplo, cando estás nas vilas, non? Ou nas cidades de Galicia, que estás co teu grupo, non? E entón se acerca el típico nativo, se acerca, se va acercando. Entón, pon aí a orella, non? El pensa que tú non o ves, pero claro, os guías temos, ostras, unha capacidade visual de 2 leguas a la redonda, non? E entón se achega, e entón o clásico. Mira, e non les contaste lo de Pardo de Cela, e non contaste algo de San Pedro, moi bonito, claro. Pero eles non son conscientes, non? El fano por ben para asegurarse de que os visitantes hayan ca mellor idea, non? E entón, bueno, isto hai que entendelo tamén, non? Porque teño compañeiros que se mosquean moito, non? E teñen razón tamén, dicir, cando lles ven destos nativos, cala a boca, vaite para a casa, me deixa aquí traballar, non? Pero, bueno, hai que entendelo tamén, non? E moitas veces a xente, os propios visitantes que son un poquinho pesados cando che enriquecen, non? As túas teorías con aportacións deles, non? Tamén moitas veces fano por ben, non? E, bueno, é así, hai que adaptarse. Bueno, eu coñecín a Suso en persoa, interpretando a un fantástico persoaxe. Os dous interpretábamos a un personaxe de mesmo nome. O meu era menos real, porque fun o pregoeiro. Efectivamente, pero bueno, eu estive de pregoeiro 3 anos na festa do Ribadeo indiano, e ali foi onde coñecín a Suso, no que ti interpretabas o vello Don Pancho, non? Sí, señor. Unha festa ademais moi bonita, sí, señor. Ali nos vimos por primeira vez, correcto. Sí. Bueno, e como contaría o vello Pancho a historia da Torre dos Moreno? Si bien ustedes, yo vengo de la parte de Galicia, perdónenme, pero yo soy gallego. Los gallegos, cuando hablamos gallego, tenemos que hablar el gallego. Entonces, permítame que le hable gallego un momento. Non somos dunha terra maravillosa, Ribadeo. A xente salían de Ribadeo para América e non había un galego. Permíteme que vou me emocionar neste momento. Te non conocerá un solo galego que fracasara nas Américas. Regresábamos e facíamos grandes casas, como a Torre dos Moreno, que pertenceu aos irmáns Moreno, que fixeron aquela torre para que se vira dende todas as partes do mundo. Eu non conocín, dices así, non coñecín, eu non conocín o Moreno, porque eu son o viejo Pancho, José María de Trelle, son un poquinho anterior, non? Pero en Ribadeo, en toda a zona da provincia de Mondoñedo, que hoxe creo a Mariña, Lucense, hubo moito habanero. Porque os habaneros son todos aqueles que fomos a América e regresamos. Porque en Asturias nos chaman indianos, pero na Galicia somos habaneros. E para os amigos que nos están escoitando este canal, permítame que lles diga que o viejo Pancho é famoso, porque non só era o típico galego que conseguiu facer fortuna en América, sino que tamén era escritor. Convertirase no escritor máis famoso da República Oriental del Uruguai e facíalle cancións a Gardel. Gardel ten un tango que dice insomnio. Como era o tango? Tuito es miedo fuera, tuito es frío adentro, y las horas pasan y yo no me duermo. Y allá en lo más profundo de mi pensamiento arden encendidos ojos matreros, significa hoyos penetrantes, 2 ojos matreros que me llevan muy dentro. E remata o tango. Pucha, que largas son las noches de invierno. O viejo Pancho é moi grande, hombre. Claro, é moi grande. Grande este home, don Suso Martínez, que fai que o coñecemento chegue a túa mente dun xeito completamente distinto, non? Para min sería maravilloso toparme un guía como el en cada un dos lugares os que vou, non? E aparte, para ti, toda Galicia, o decías xa antes, non? Porque na perspectiva de todas as súas historias, lendas, esa relación dos galegos coa morte, todos esos elementos,
están en toda a nosa cultura, non? Para ti, cada aldea, cada pobo é un bebedeiro de coñecemento, non? Imagino que incluso no teu tempo libre irás recopilando temas, historias, cuestións a reinterpretar de novo, non? Sí, e mesmo facendo deporte, non? Que cando pase a peste, a ver se retomo os meus carreiros, eu fago moita bici, e fago moito barranquismo, vou polo monte, e me encanta encontrar as pedras dos vellos, o dólmenes, pedras fitas, lugares que teñen lendas, lugares que teñen historia, lugares onde se cometeron asesinatos ao longo da historia, lugares que teñen especiais, non? Me encanta localizalos, sentarme e captar as vibracións do lugar, non? Sin que ninguén este ao lado, non? Porque moitas veces as sensacións son moi importantes, non? E tú cando vas a un sitio, tú queres sentir esa cousa, é moi importante sentir as cousas, non só que chas conten, senón sentilo, non? Eu cando entro na Catedral de Santiago de Compostela, eu explico a inventio, explico a traslatio, explico o porqué do sitio onde estamos, que é universal. Como decía Valle Inclán, Santiago só admite parangonanza con Roma ou con Jerusalén. Non hai nada máis. Ou Roma, Jerusalén ou Santiago. E hai unha razón. Pero esa razón non só se explica, senón que tela que sentir, non? E entón, eso hai que facelo con calma e telo que facer ca experiencia, claro. E entón, pois sí, eu bebo, eu sempre teño os sentidos abertos e bebo. Cada vez hai menos vellos que falen, porque vamos vellos tamén nós, non? Entón, según os vellos, os que dices tú que eran vellos, pois evidentemente xa pasaron a mellor vida, non? Pero leo, a mí me encanta ler cousas extrañas, por exemplo, destos autores románticos que captaron 2 ou 3 lendas e que están apartadas aí nun libro que ninguén leu. Fíxate, estos días, por exemplo, ¿no? Un exemplo, ¿no? Estos días que estamos lendo cousas extrañas, estou repasando unha noveliña romántica que se chama El cazador de fantasmas. Xa o nome xa acojona, non? El cazador de fantasmas, que escribeu o autor romántico por excelencia, que é Benito Viceto, que é un autor do século XIX, que, bueno, era moi romántico, moi romántico. Bueno, pois, El cazador de fantasmas, estou lendo, onde me fala dunha historia que ten que en Santiago de Landoi, San Andrés de Teixido, etc. Bueno, son historias que logo tens que metelas na cabeza, telas que procesar, telas que traducir a un linguaxe máis ou menos moderno que se entenda, e logo transmitilo á xente para seguir namorando. É fundamentalmente o que nos dedicamos a este negocio. Eu quero contarlle a xente que eu lle pedín unha cousa a Suso que imos a facer nos vindeiros días, porque é unha idea que tiña xa fai moito tempo, non? Que quería aplicar o programa O Comer e Falar na radio, porque é unha pasada o que fai Suso, non? E me parece maravilloso que se coñeza e que disfrutemos do que fai, non? E eu lle pedín que unha serie de días a semana aparezca no Comer e Falar Live cun dos seus personaxes contando unha pequena das súas historias, non? E eu quería poñer como exemplo un personaxe que imos a tratar moito tanto aquí como no Comer e Falar en Si Radio, que é Picadillo, non? Evidentemente buscamos a versión máis gastronómica deste programa, e Picadillo, que é unha referencia clara do que é a gastronomía de Galicia, non? E hai unha historia dentro de Picadillo, hai un montón delas, non? Pero onte me facías mención precisamente a unha que era o tema das filloas, non? Gustaríame que me fales un momentiño de Picadillo e que logo nos traslades a ese capítulo das filloas. Picadillo era un home moi grande mentalmente. Logo tamén, si queren, era un home grande físicamente. Diríase que entraban 7 homes dentro do corpo de Picadillo. Ele era de familia ourensán, grande pazo en Ourense, o que pasa que a familia moverase a Arteixo. El dicía que yo últimamente vengo siendo de Arteixo, hombre. Por certo, o pai era un fidalgote e será ademais o abogado máis famoso que había no seu tempo. Por eso, Picadillo, que todo hai que decir, estudiará a carreira de abogado porque quasi que era imposición, non? Acompañará o seu pai nun viaxe maravilloso a Cuba,
ali terá algún problema, ten un problema con un guayabero, ¿no? E entón íbanse batir en duelo, porque Picadillo, claro, lembra tú que era un fidalgote, o que pasa é que nese momento Picadillo xa pesaba máis de 120 kilos, e entón o guayabero dixo, oye, chico, dejamos la cosa así que aquí o tema da espada non vai funcionar, ¿no? E entón, el sempre dice que el foi a Cuba como pasaxeiro do transatlántico de primeira clase, e foi duelista, regresou, e en fin, o destino levouno a ser alcalde da Coruña, pero sobre todo coñecémolo por escribir a Biblia, unha das Biblias da gastronomía, que é a cocina práctica, ¿no? E entón na cocina práctica aparecen as parte das recetas que el foi recopilando ao longo da súa vida, ¿no? Un día falareiche, por exemplo, de garbanzos a lo carmelita. Outro día falareiche, por exemplo, de el timing del cocido gallego, porque, atención, Picadillo fixo non só estableceu os ingredientes do cocido, sino un timing, un horario, un timing, despois de minutos los grelos, un timing, que, por certo, sus detractores decían que era impracticable, que o timing non... un poquito literario, ¿no? E logo era un home... Efectivamente, por exemplo, existe el Akheb, que él condenaba un pouquiño, Akheb el condenaba, non lle gustaba, e él defendía recuperar a filloa, tal como as facía Pedro de Agolada. Pedro de Agolada era un señor que viña a pagar os foros todos os meses de setembro. Pagaban 23 ferrados de trigo, un capón, e logo tamén lle facía os rapaces que estaban ali, facíalles filloas, utilizando un amoedo extraordinario, unhas gotiñas de anís. Eran unhas filloas que decía él que me producían un placer sin igual, solo parangonable, dixo él un día, con a sensación máis importante que vivieron mis días, que fue paparme y hacer justicia de una caldeirada en el barco junto a un marino a los pies de la Marola, esa isla que separa as rías da Coruña e Betanzos. Ali papou unha caldeirada que el dicía que foi a experiencia máis grande de su vida, incluso máis que o día que coñeceu en persona a Alfonso XII. Bueno, pois xa vedes, imos a camiñar hacia esa sección que faremos con Suso, xa iremos avisando de cada vez que teñamos esa colaboración con él. Me parece maravilloso contar a gastronomía dende esta perspectiva, eu creo que é precioso para que descubramos esa literatura, porque non solamente falamos de Picadillo, non? Evidentemente, temos o grandísimo Cunqueiro que é un gran inventor de historias, non? Cunqueiro é... Isto é como cando colles os libriños estos que teño estos días para os rapaces, non? Que teñen que colorear, non? Danche un papel gris, e entón Cunqueiro que facía era colorear, non? Cunqueiro é autor da Galicia fantástica, de Galicia máxica, e é un gran gastrónomo, e a gastronomía sempre está na súa obra e está na súa vida, non? En Historias de Merlín e Familia, sabes que vivía na fraga de Esmelle, vivía Merlín, e entón Merlín recibía visitas, e un día apareceuselle o imperante de Bizancio, e o imperante de Bizancio dixo, eu teño un problema, porque claro, sabes que eu vivo en Bizancio, e teño como súbditos turcos, gregos, italianos, eslavos, rumanos, un batiburrillo increíble, e eu necesito que me entendan todos. E entón o mago Merlín, que tiña solución para todo, entregoulle un paraugas. Ese paraugas chamábase paraugas Mirabilia, e daba un superpoder. Todo aquel que tocara o paraugas tiña pois o poder de falar todas as lenguas del mundo menos el chino. O chino non. E antes de que o imperante regresase a Bizancio, pois fixeron un banquete. A gastronomía moi popular sempre está presente na obra do grandísimo Cunqueiro. Emilia Pardo Bazán tamén nos seus cuentos tamén sempre está a gastronomía presente, e a comida está presente nos grandes de Galicia porque a comida é cultura en Galicia. Noutros sitios non é cultura, noutros sitios cómese porque hai que vivir, pero aquí vivimos para comer. A comida é un dos placeres que nos dá a vida, sin dúbida. Pois, querido Suso, iremos contándolle a xente cando iremos incorporando esas colaboracións túas, esas intervencións maravillosas. Quero decirte nosos... Bueno, está a xente aplaudindo aí. Eu pediría que todos agora puxerades un comentario de aplausos
aínda que sea un aplauso silencioso para o grandísimo Suso Martínez, porque a verdade é que é un gusto escoitarte, compañeiro. Quería agradecerte moitísimo que estiveras hoxe con nós, que nos deras este ratiño de charla e que nos abras esa porta a poder escoitarte máis días, vale? Nos solemos ter unha sección agora que hoxe imos a darlle descanso a nosa compañeira Adriana, porque anda a tope con moitas cousas tamén laborais, e entón contaremos con ela pola noite, vale? Pero quero de verdade agradecerche moitísimo este ratiño maravilloso contigo sempre. É un placer charlar e un placer que pase o tempo, e iso é das charlas que a min me gustan, non? Esas charlas que a min me gustaría ter tomando un café, charlando, escoitándonos. Eso é maravilloso, desas cousas que tenemos que recuperar cando isto remate, verdad? E eu creo que sentarnos ao redor dunha charla, ao redor dunha mesa co gran Suso Martínez, eu creo que será algo que pague moito a pena. Querido Suso, unha aperta enorme, querido amigo, e absolutamente, sen dúbida. E antes de que nos despidamos, decir que cando me propuxache isto, xa che dixen de inmediato sí, porque eu xa te coñezo xa personalmente dende Ribadeo, correcto, pero xa te coñezo levándote seguindo o como me fala na Radio Galega dende tempo inmemorial. Por lo tanto, eres para min un referente e considero un dos grandes comunicadores deste país, e para min, dende logo, que va, de favor nada, é ao revés, son eu que utilizo esta fiesta que me permites non só para falar ca xente que te sigue, transmitir historias, sino tamén para falar contigo, que é un auténtico placer. Así que, claro que nos veremos a partir desde agora, os días que queiras. A honra é escoitar esas palabras pola túa parte, aseguro que é así. Don Jesús Martínez, don Fizco Tobelo, don Bello Pancho, querido amigo, grazas de verdade por estar neste Comer e Falar Live. Gracias, amigo. Aquí hai unha cousa, aquí decimos cuelga tú, vale? Cuelga tú, perfecto. Pero lo diré de manera barroca. Cuelgue vuesa merced. Efectivamente. Dalle, graciñas, Suso, de verdade. Moitas gracias. Suso Martínez, un verdadeiro crack. Decíamos, hoxe dimos descanso a nosa compañeira Arantxa Adriana, para que precisamente ten outras cousiñas. Voltaremos eso, non vai ser que este Aitana a outro lado, é mellor non chamar, por se acaso. Voltamos ás 8 da tarde. Hoxe Mundo Panarra, Mundo do Pan, vale, entre eles con Guille Moscoso e algún máis, esperemos que así sexa. Así que xa sabedes, voltamos ás 8. Chao.